Fai exactamente 2 décadas, o 1 de xullo de 2006, entraba en vigor en España o carné por puntos. Despois de moitas dúbidas e dun intenso debate social, converteuse nun fito clave da seguridade viaria. Segundo a DXT, o carné por puntos permitiu salvar máis de 10.000 vidas neste tempo. Tras 2 décadas de implantación en España do carné por puntos, toca facer balance e para a DXT é positivo. O cambio normativo naceu para reducir as cifras de mortalidade nas estradas e a día de hoxe hai un 60% menos de mortes. O modelo, copiado de Francia, situou o condutor como principal responsable de manter o seu crédito de puntos intacto. O saldo inicial de 12, 8 no caso dos noveis, incrementase ata un máximo de 15, algo do que só poden presumir os vos condutores. Nunca me quitaron, teño 50 anos co carné de conducir. Teño os 15. Nunca dejé de tenerlos. Nunca me puxeron ninguna multa. Seguramente que as precisaría, pero non me pillaron. Moitos outros si foron pillados. Por saltar un semáforo en vermello e quitáronme puntos esa única vez. Uns puntos que se recuperan automáticamente tras 2 anos en infraccións graves. Máis difícil o teñen quen os perderon todos. Iso significa quedar sen permiso agas que superen un curso de sensibilización e reeducación vial. Soen ser persoas reincidentes. Hai 2 tipos de cursos. Hai un que é de recuperación parcial de puntos. Ten unha duración de 10 horas, poderíamos recuperar hasta un máximo de 4 puntos. E logo temos outro curso que se chama de recuperación do permiso, que se chama recuperación total. De 20 horas que é para quen quedou a cero e ten que superar un exame. Se aproba, obtén o permiso e 8 puntos. Por diante, ten 8 anos de boa condución para poder recuperar os 15.